Boas tardes, amigas, amigos. Boas tardes, Vigo. O meu recordo da cidade de olímpica, o meu primeiro recordo foi o recordo da adolescencia con esas cintas de casete que ainda había, dos resentidos. E era o sector naval, porque a enseñanza era clara xa daquela. O sector naval, moi mal. Pero a canción acababa ben. Ei, nenas, son como o sector naval. Resistirei. E esa era a mensaxe desde o primeiro momento, resistiremos. E ese era, ese era o primeiro grande berro de indignación, o grande berro de inconformidade, o grande berro de loita. Logo había outra cosa que eu non entendía da canción que despois me enseñaron. Os do tirabolas somos todos. Eu, quen carai, ese era do tirabolas? Pero aprendín quen eran os tirabolas. Era xente do traballo, era xente do común que defendía os seus intereses, defendía o seu traballo, defendía o seu pan para os seus fillos, fronte a un goberno que non o facía, deixaba marchar a súa industria. Esa foi a primeira noticia que eu tuve en de Vigo, a primeira noticia que eu tuve en de vos, a dun povo que loita, dun ego que chegaba da costa hasta o interior, dende de Vigo ata Lugo e ata máis alá, porque as loitas, cando son fraternas, non teñen fronteiras, non teñen límites, son lazos de irmandades sempre. Por iso, xe un placer compartir compartir tribuna e escenario en clave absolutamente fraternal con Pablo decía César Emilio Ferreiro aunque as nosas palabras señan distintas tu negro e o blanco, tu con coleta e o sinela en sendo semellantes as feridas como un irmão che falo claro que somos irmaos, claro que compartimos valores, claro que compartimos principios, claro que compartimos o desexo de justiza social, claro que compartimos a necesidade de gobernar para a xente, de recuperar para a xente as súas institucións. Esta mañá levantámonos sobresaltados con unha noticia xa onte non repetida por Feijó e oxe outra vez Fijó, estaba preocupado porque la corrupción les había quitado tres millones de votos. Poucos me parecen, Feijó, poucos me parecen. 3 millóns de votos era o que preguntaba Feijó. E non preguntábamos, en Marea preguntábamos. A corrupción quitouxe 3 millóns de votos e a cidadanía quitouxe 87 millóns de euros. A túa corrupción en Galicia, 2.200 millóns de euros da corrupción do Partido Popular. Pero a Feijó só lle importa os votos, só lle importa él e as súas amizades, só lle importa él e as súas minorías, solamente lle importa ele e as empresas onde vai a ir a parar despois do día 25. É o único que lle importa, e nos preguntámonos onde van esos miles de millóns de euros, que fixestes con eles, a quen llos entregastes? Así non hai diñeiro para a sanidade, así non hai diñeiro para a educación, así non hai para servicios sociais, así non hai para políticas públicas de emprego, porque os gastes vos todos. E ainda te preguntas, por que protestamos? Protestamos polas que nos fixestes. E eh, sí, algúns lle chamamos estes días Atila Núñez Feijó. Que pasa? Destrucción do país, saqueo das arcas públicas, roubo. Por iso era necesario unha alternativa, por iso era necesario un novo goberno, por iso era necesario un proxecto político que puxese máos da xente ás institucións para que ese dinheiro vaya para políticas sociais, non para privilexiar ninguén, senón para darlle a todo o mundo que necesita. A campaña de Marea foi moi sinxela, tampouco teñamos cartos pa máis porque ao non ver financiamento ilegal, ya tú sabes, non? Ben, a xustiza social en tres vasos de auga, un vaso de auga cheo, outro vaso de auga mediado e outro vaso de auga casi valeiro. Non sabemos que en todas as casas a xente ten a mesma sede, pero non todo o mundo ten as mesmas oportunidades de beber auga. E sabemos que naqueles fogares onde hai auga non hai que levar máis, en aqueles onde o vaso está mediado hai que enxer o que falta e onde está valeiro hai que poñer moito máis e eso non é privilexiar eso é que todo mundo teña as mesmas oportunidades e a mesma dignidade na vida eso é para nós a política a igualdade de oportunidades para algo tan revolucionario como que todo o mundo poda ser feliz nun país un pouco máis xusto e agora nos, con esta vía e eles casúa que, que había do financiamento ilegal como era un problema de estabilidade, porque sabedes que o Partido Popular fala de estabilidade, é eh? un problema de estabilidade. A maioría da estabilidade para seguir roubando, para seguir recortando, para seguir facendo falcatruadas. Supoñemos que se esa tónica a normalidade, tamén esta campaña estará financiada legalmente. Tamén pensamos que pode ser que non, e por eso imputaron ao Partido Popular en conxunto por financiamento ilegal, a primeira vez na historia de España que iso sucede pola Audiencia Nacional. Por financiamento ilegal. Sabemos que seguramente eso foi o que levou tamén os recortes dentro do Partido Popular. O lema, o lema era máis longo, pero non collía. Pero por coller, por coller non collían nin as siglas, nin o nome do Partido Popular que quixeron esconder para que non nos enterásemos que son o partido da Gürtel, que son o partido de Rita Barberá, de Rus, de Soria, o partido de Baltar. A gran coalición a gran coalición de Feijó que con Baltar falaban de feudalismo esta mañán. Eles que manteñen en Ourense o dereito de pernada. Eles, os acosadores, pasan once días de campaña. E Feijó ainda non cesou a Baltar dos seus cargos dentro do Partido Popular nin lle pediu a dimisión como presidente da Deputación de Ourense cando todas e todos escoitamos como pedía favores sexuais a cambio de un traballo na Deputación abusando a situación de necesidade dunha muller. Entérate, Baltar, entérate, Feijó, cada vez que abusan de unha, abusan de todas nós. Cada vez que tocan a unha, tocanos a todas nós. Non queremos machismo na política, queremos igualdade queremos igualdade, queremos dignidade para o noso país. Por iso estamos aquí, porque queremos dignidade, porque queremos gobernar para a xente e non contra a xente. Dixo tantas cousas que casi é imposible contestar sen acabar o mitin. Agora preocupalle que o xuiz se poda presentar as seleccións. É unha pena que non yo dixera fai un mes e medio cando veo aquí Carlos Lesmes, presidente do Consello Xeral do Poder Judicial e presidente do Tribunal Supremo, que foi oito anos alto cargo con Aznar. Daquela non se acordó acordou, acorda se ahora. Pois aquí estamos, porque somos cidadáns e cidadáns e temos dereitos, temos dereitos cívicos, ainda que algúns nos queiran negar. E o que fixen eu non foi nada destacado, non foi nada salientable. Fixen o mesmo que todas e todos vos. Dar un paso adiante por compromiso, que a xente do común, que a xente normal, polos dereitos das mayorías sociais, porque eu vin sentencias que non podían remediar os problemas da xente, porque había que cambiar as leis. Había que cambiar as leis, e por iso estamos aquí, porque hai que cambiar as leis, e hai que cambiar a forma de gobernar. Decía Castelao, no álbum Cousas, falaba o diálogo, un labrego con un cacique, e decía yo labrego cacique, vostede terá moito dereito, pero eu teño lle razón. E ainda que non teñamos dereito ainda, porque nos siguen levando as casas, nos siguen levando a dignidade, nos siguen levando todo o que poden, nos temos razón e por eso a partir do día 25 gobernaremos para as maiorías sociais para a restauración dos dereitos roubados porque merecemos un goberno mellor, porque este país, vos, Vigo, vos, Galicia, non vos merecedes este goberno. Un país de xente honrada, traballadora, esforzada, non se merece un goberno que non mire pola súa xente. Un goberno que solamente nos toxe os recortes, corrupción, paro, miseria, destrucción. Nos vai tocar reconstruir ese país que deixou a Tila Núñez Feijó con máis xente emigrada, con menos paro, con menos paro entre as súas propias filas nos cargos, nos consellos de administración de factorías como ENCE despois de pasar xente como Carlos del Álamo pola Consellería de Medio Ambiente acaba precisamente no posto do Consello de Administración dunhas compañías máis contaminantes de Galicia e iso por qué? porque lexislan para eles senón non lexislan para vos porque le islan para as minorías senón para as mayorías o xe feijó nun alarde nun alarde De indigno presidente deste país decía que para que queremos máis competencias, para que valen as transferencias. Pois mirade, valen para vertebrar este país, valen para ter trenes de cercanías, valen para ter máis actividade de comercial nos portos, valen para cuidar do noso mar. Por iso reclamamos, entre outras cousas, o Servicio Integral de Vixinancia Marítima no Corredor Atlántico no Corredor Cantábrico para defender o que é noso e defenderlo por medios institucionais, non solamente recollendo casos nosas mans o chapapote como fixemos, como nunca máis en 2002. Para iso queremos as transferencias para gobernar para o noso país. E por eso ofrecemos no noso programa electoral propostas solventes, propostas de carácter industrial, a aposta por los clústeres, por los clústeres de automoción, por los clústeres do aluminio, por los clústeres da madeira, para completar aquí o ciclo productivo. Por eso facemos política industrial e crearemos o banco de parcelas industriais para que industrias auxiliares podan servir eficientemente o conxunto de industrias do noso país para que non seña necesario deslocalizalas o norte de Portugal ou moi longe desta terra, para que sigan producindo traballo de calidade. Por eso apostamos polo I máis D máis I, elevar hasta o 2% do conxunto do noso PIB, para que a universidade e a industria teñan capacidade de comunicar, transferir e de aumentar coñecemento para crear máis máu de obra cualificada e para crear maior valor no noso traballo, no traballo de todas e todos vos esforzado cada día e do que eles nos roubaron hasta iso. É momento de dar pasos adiante, é momento de comprometerse E en marea está comprometida, estamos comprometidas E o dixemos, dixemos que podíamos facer as cousas de outra forma E o demostramos, aquí está o exemplo de Xulio Ferreiro en Coruña Demostrando que si sí se podía reducir a débeda, si sí se podía reestructurar Si sí se podían rescatar para o público os servicios sociais Comezando polo servicio das bibliotecas Demostramos que éramos capaces de ser solidarios ainda con poucos recursos E facer o que os outros non facían Por iso se produciu un investimento de máis de un millón de euros Para restaurar e para adecuar Instalacións educativas, colexios Que tiña que amañar a xunta e non facía E nos, para garantir o dereito de educación, fixemos demostramos que era posible unha renta social municipal para axudar aos que es menos tiñan para que tuvesen iguais oportunidades co resto da xente. Non vimos aquí a predicar, estamos dando trigo e estamos demostrando que é posible unha nova forma de goberno e que era posible barrer a corrupción como fixemos no Concello de Santiago de Compostela. 4 anos de desgoberno popular, eso sí que era un desgoberno, desgoberno popular, tres alcaldes en catro anos, dos condenados. E ainda a semana pasada outro condenado máis por prevaricación no Concello de Santiago do Partido Popular. Por canto tempo máis? Por catro días. Eso que lles queda. Somos o futuro. Somos o futuro. E como somos o futuro, ainda non nos recollen as enquisas. Por iso non saímos con toda a profundidade. Por iso en Compostela Aberta daba tres e sacamos dez. Por iso en Coruña daba seis e sacamos dez. A nos que nos dan vinte igual sacamos cuarenta. Pero veremos a ver como vai o tema. Compañeiras, compañeiros, hai que escoller. Hai dúas alternativas. Esta alternativa do Partido Popular, alternativa dos yates, alternativa dos recortes, alternativa do sufrimento, alternativa dos polio, do saqueo, do roubo. E esta alternativa de marea, alternativa da dignidade, da capacidade, do servicio da xente, da justiza social. É fácil escoller, é fácil escoller un goberno para a xente, un goberno para as minorías, un goberno para todos, un goberno para eles solos. É fácil esa escolla. E sí, está todo o mundo pendente de nós, é verdade non só so, o país está pendente de nós, o Estado está pendente de nós, Europa está pendente de nós, a Troika está caladiña, esperando a que xa o goberno para abrir que a operación retorno, o retorno dos recortes para infundir máis sufrimento á poboación. E están pendentes a ver que fai España. E España está pendente a ver que facemos en Galicia, porque, en función do que fagamos nós, imos condicionar, imos demostrar o que se pode facer en España o domingo imos dar unha lección, imos dar unha lección con un goberno encabezado que amarea, demostrando que é posible tecer políticas alternativas ao sufrimento do Partido Popular e iso servirá definitivamente para que en España se convenzan de que é posible unha forma non de son sufrimento e unha forma de justiza social para o conxunto do país e entón a troika, a troika verá Que desta volta o camiño de Europa non remata en Santiago. En Santiago comezo unha nova Europa, a Europa social, que levamos reclamando durante tanto tempo. Con indignación e con compromiso vou rematando. Os galegos temos o sentimento de injustiza moi dentro. Pero andesas e injustizas sempre nos levantamos. Galicia é filla da rebeldía. Por eso nos revolvemos nas revoltas irmandiñas contra os señores feudais. Por eso constituímos a primeira marea galeguista, por iso recollimos co chapapote que as nosas maos non nunca máis, por iso recuperamos as rúas e as prazas para o común, por iso levamos a dignidade aos concellos o 15M. Pero isto non era máis que o principio porque un país xusto como o noso loita pola súa vivenda e pola súa lingua. Un país xusto non deixa morrer os enfermos na casa sen atendelos. Un país xusto loita polo seu sistema sanitario. Un país xusto non presume de facer recortes para a troika. Un país xusto non malvende a súa sanidade pública. Un país xusto... Un país xusto non se resigna a perder os dereitos roubados. Non se resigna nin o paro, nin a desigualdade, nin as injustizas. Un país xusto revelase contra a corrupción. Un país xusto ten libros de texto gratuitos para unha educación en igualdade. Un país xusto... Crea políticas de innovación para non votar a emigración a súa mocidade. Un país xusto loita pola súa cultura, pola súa industria. Un país xusto loita pola súa terra, polo seu mar, pola súa industria, pola súa xente. Non fai negocio dos incendios, un país xusto é solidario, ama a diversidade e a igualdade, un país xusto non deixa ninguén atrás porque nas familias non se deixa ninguén atrás, repártese para que chegue, para que todo o mundo teña algo, un país xusto é a igualdade de oportunidades, é a xustiza social. Por iso queremos un país xusto, onde seña posible vivir mellor, onde todas e todos podamos ser máis felices, polo pan, polo traballo, polo teito, pola dignidade, como dixo Manuel Antonio No cada relanzo do camiño hai unha voz que nos berra máis alá, hai marea!